Que unha vez máis volveu a constatarse que se falou de Galiza no Congreso dos Diputados, na política estatal, só e exclusivamente por iniciativa do BNG. O señor Mariano Rajoy acusou o BNG de arrogarse a representación de Galiza. Na nosa intervención en ningún momento pretendimos arrogarnos en exclusiva esa representación, pero o que é obxectivo é que él, como candidato a presidencia do goberno, no seu discurso, poido prestar atención a aspectos que afectan especial e singularmente ao noso país, non o fixo, o que é obxectivo é que o portavoz do Grupo Socialista, na súa intervención, tamén puido poñer sobre a mesa aspectos que afectan especialmente a Galiza, non o fixo, como tampouco o fixo o portavoz do Grupo Parlamentar do Grupo Popular. Unha vez máis, só se falou en Galiza, no Congreso dos Diputados, por boca do Bloque Nacionalista Galego. E creo que se constatou na resposta de Mariano Rajoy a nosa intervención unha total e absoluta falla de compromiso con aspectos chave do noso país. Porque a partir de agora, efectivamente, cambian as circunstancias políticas, aparece un goberno do mesmo color no centro, e hai unha pregunta que debería responder o señor Feijóo a partir de agora, non? É dicir, se vai a elexir actuar políticamente en función de que presidente do goberno galego frente ás decisións de Madrid e polo tanto tendo como prioridade a defensa deste país, ou vayas a actuar como correa de transmisión, como defensor do goberno central, non? E a min permitídeme que a imaxen que se produciu onte, donde nada menos que en pleno debate dos orzamentos galegos, o señor Núñez Feijóo, por certo, tamén a presidenta do Parlamento Galego, preferiron estar na tribuna de invitados, en fin, no debate alrededor da investidura do señor Rajoy, que no propio Parlamento Galego, dende logo, pon en riba da mesa que eu estou seguro que vai a optar polo segundo papel. Vai a renunciar, naturalmente, se é que en algún momento tuvo, verdad, esa intención a exercer como presidente de Galiza, e se vai a dedicar, basicamente, a ser a correa de transmisión do goberno central, ¿no? Interpelado polo BNG sobre se vai a atender a demanda da Xunta de Galiza de abonar 805 millóns de euros de débeda que ten o Estado con Galiza en aplicación do novo sistema de financiación autonómica, froito de distintos conceitos, non respostou e inhibiuse de asumir o máis mínimo compromiso a este respeito. O mesmo ocorriu a respeito da pregunta de se ia ampliar o prazo de devolución dos 500 millóns de euros resultante das liquidacións negativas dos anticipos a conta do ano 2008-2009, deu a calada total e absolutamente por resposta, e creo que a ambigüedade, a falta de compromisos claros e concretos do señor Mariano Rajoy quedou claramente plasmada na cuestión das infraestructuras. O Bloque Nacionalista Galego preguntoulle se estaba disposto o futuro goberno presidido por Mariano Rajoy de asegurar un ritmo de investimento en materia de infraestructuras en Galiza ao longo desta legislatura que represente o 8% do total investido no conxunto do Estado neste conceito. Ni siquiera puxemos sobre a mesa volumes absolutos de inversión. Falamos de manter unha porcentaxe de inversión en relación co resto das comunidades autónomas que configuran o Estado español que permita ir correxindo os déficits de partida que ten Galiza en materia de infraestructuras. Inhibiuse total e absolutamente de asumir este compromiso, deu de novo a calada por resposta, deu a calada por resposta a hora de concretar un calendario de conclusión das infraestructuras básicas que ten o noso país, e ademais eludiu total e absolutamente as súas responsabilidades. Falou de que os retrasos eran debidos aos sistemáticos incumplimentos dos gobernos presididos por Jesús Luis Rodríguez Zapatero, apoiados, según el, polo BNG. Eu quero recordar que o BNG non apoiou en 2008 a investidura de Jesús Luis Rodríguez Zapatero e fixo un labor de oposición ás políticas económicas postas en práctica por o goberno de Jesús Luis Rodríguez Zapatero, moito máis claro, moito máis contundente do labor de oposición que fixo o Partido Popular, pero o señor Mariano Rajoy ten pasado e esquenceuse na súa resposta ao Bloque Nacionalista Galego dese pasado. A
Hai que lembrar que el ocupou distintos cargos da máxima relevancia nos sucesivos gobernos do señor José María Aznar. Hai que lembrar que en abril de 2001 o goberno Aznar e o goberno da Xunta de Galiza presidido por Manuel Fraga Iribarne puxeron sobre a mesa como horizonte de conclusión da conexión de alta velocidade de Galiza a data de 2007, despois ese propio goberno situouna no 2009, despois o pacto do Obradoiro, froito dun acordo entre a Xunta de Galiza do señor Feijó e o goberno de Jesús Rodríguez Zapatero puxa no 2015, polo tanto, deses incumplimentos é claramente corresponsable o Partido Popular. Ben preocupante, o señor Rajoy fala de poñer ou de acabar a reestruturación financeira nun plazo de 6 meses, e eso ten concrecións no noso país. Dende logo, afectará claramente o que hoxe conocemos, creo que como Nova Galiza Banco, non? Evidentemente, estamos diante do risco real de ser que esta entidade, en fin, resulte absorbida por un banco, vamos a decir, clásico, a corto plazo e a prezo de saldo, non? Eso é unha evidencia, non?